o ser director, entre outras posibilidades, que ofrece o mundo audiovisual? Pois non sei, a verdad que longo de explicar a miña trayectoria, pero sobre todo, non sei, a mí sempre digo, aunque suena así un pouco pedante, a mí esta me parece que é unha profesión moi artística, e a mí unha das cousas que máis me chaman a atención desta profesión, que máis me enchen, é a de poder crear emocións. Desde onde aí me enganchou esta profesión de intentar crear emocións. Como foi a súa formación e como recorda os seus inicios na profesión? Pois eu empecé moi noviño a traballar. Eu empecé con 17 anos a traballar en CTV, pasei por todo, fixen desde copias, desde repicados, axudante de cámara, montador, aí empecé con programas e de aí me fun a voz audiovisual, que empezaban a facer series, e tiven a sorte de estar no momento adecuado e no sitio adecuado, non? Entón, a partir de aí empecé me deron a oportunidade de empezar a realizar series. A primeira serie que realicei foi unha que se chamaba Terra de Miranda. Aí enganchei tamén con Mareas, e además foi un proxecto, o sea, foi unha cosa moi curiosa, porque eu sí que tiña un soño, éramos varios compañeros e temos o soño de ser realizadores, porque para nós ser directores é o que facían a xente de Madrid, non? Foi moi curioso, para min chegaba tarde con 23, 24 anos, que era cando empecé a realizar, e de repente a esos meses me vin dirixindo. Me ofreceron empezar a facer segundas unidades, que chamamos, das series, e a partir de aí empecé coa sorte de ir enganchando proxectos que se estaban arrancados por compañeiros tipo Coira ou outros compañeiros. E aí sí que teve a sorte en voz de coñecer a un tipo que se chama Ramón Campos, que era o propietario de Bambú Producciones, e aí fixemos en voz a primeira serie xuntos, que foi A Vida por Diante, que foi a primeira serie que arranquei. Centrándonos no narcotráfico, os seus efectos, tema da nosa sección do xornal SCQ+, vostede dirixiu a serie Fariña. Como foi retratar esa experiencia do narcotráfico en Galicia que tanto afectou ao noso país anos atrás? Pois a verdade que era un reto. A mí sempre me interesou moito todo o tema do narcotráfico en Galicia, da nosa terra, da nosa xente. E para mí o máis importante era como que, me parece que é unha serie sinxela, que o único que intentar marcar é unha época social, e pondo ao espectador como un personaxe máis. Eso quere decir que cando empeza o contrabando de tabaco en Galicia, pois todo o mundo, todos, estábamos de acordo con él, nos parecía moi partícipe, éramos partícipes de tanto de a compra, eu compraba Winston de Batea, o que significaba, os políticos, toda a xente era moi partícipe de todo aquilo, hasta que eso acaba no que por desgracia acabou, non? Que foi na entrada masiva de cocaína, sobre todo cocaína e hachís, e que se convertiu na maior entrada de cocaína de Europa, ¿no? Que sucedía rápido, pero eso. Y aí o que intentábamos con Fariña era contar esa historia, e tamén por nos, como espectadores, que hai moita xente que a veces nos critica por iso, porque nos poñemos, como que contamos a historia desde eles. Pero eu creo que é interesante a historia, por eso no asunto de Sitío Farías, ¿no? E como cambiou a sociedade e como cambiou tamén a maneira de pensar da xente. Eso é o que intentamos en Fariña, intentar retratar unha época e que esa época, os fixades que Fariña, cada capítulo é un ano. E en esos anos, sobre todo o capítulo 5 ou 6, se non recordo mal, vai cambiando tamén a opinión que temos sobre eles, non? Hoxe en día eu creo que tamén a ficción ha cambiado moito. Antes, nos anos 80, nos 90, as series eran moi naif. Que quere decir? Que se contaba solo desde había malos e buenos, non? Hoxe en día eu creo que a ficción é máis madura, non? É máis incorrecta ao tempo, e ainda así estamos reivindicando algo, reivindicando non é a palabra, pero como que somos parte tamén desa crítica a aquilo que pasou para que nos vaya para outras cousas, non? Como se un día podía ser os bancos, a política, me dá lo mismo, la corrupción. Al final, yo creo que Fariña tamén invita a reflexión, non? Do que pasou naqueles anos, e que nos equivocamos en moitas cousas, non? Como sociedade. Vostede naceu na Coruña e pasou parte da vida nesta zona. Como viviu a época na que as drogas estaban tan de moda? Como era a Coruña dos anos 80?
tive a sorte ou buena sorte ou a mala sorte, non sei explicalo, non? Pero sería miña relación, por exemplo, con as drogas, eu son dun barrio daqui da Coruña, son do barrio dos Mallos, e digo sorte non sorte porque a heroína chegou moi forte ao meu barrio, pero sí que chegaron a xente que eran maior que a mí. Eu non fui a primeira xeración de aqueles, e sí que me acordo de baixar a calle e veías o que veías, quero dicir, veías as chutas. Eu me acordo que cando ibas a xogar a pelota a Santo de Mezanzo te veñen a atracar con unha jeringuilla, o sea, había momentos moi extremos, non? Do que estaba pasando, sobre todo ca heroína, non? Que pensas polémicas como as queixas de Laura Noviña polo comezo da serie, doutras como Bea Gondar contra o libro de Nacho Carretero, como afectaron a serie? Pois eu creo que ao revés do que esperaban eles, o sea, sí, porque nós estábamos falo un pouco da historia da serie, cando xa teñemos rematada da grabación, da rodaxe da serie, pois de repente a través de Bea Gondar, que intenta retener el libro, Laura Noviña, e despois tamén la detención de Sito acelera todo el proceso, e de repente nos vemos en emisión cuando la emisión iba a ser máis tarde, ¿no? Y seguramente, aunque suene raro, como que nos benefició de algún xeito todas estas noticias e esta controversia. De feito, estábamos, sen querer, estabas incluso nas cadeas da competencia, estabas entre cinco, estabas, porque la noticia estaba ali, ¿no? Entón, bueno, a 3 Media decidiu empezar a emisión, e a verdad que funcionou moi ben. De feito, tiñen a intención de só emitir o primeiro, e despois máis adiante a emitir os seguintes, pero como funcionou moi ben de audiencia e todo, pois decidiron seguir. Que foi o que levou a escoller este proxecto Fariña para dirixilo? Que aspectos técnicos foron particularmente complicados e por qué? Os máis complicados seguramente teñen que ver con todos para mí la complicidade non é únicamente técnica. A complicidade técnica, por exemplo, todo o que ten que ver con grabación de mar, que a veces é moi aburrida, todo o que ten que ver con persecución de barcas ou cousas polo estilo, pois a verdade que tiñamos moitos medios e intentamos facer bastante o grande, imagínate, levábamos barcos de apoio non só para a grabación, sino para a iluminación. Entón teñamos iluminación de toda unha playa inteira chea de focos, e focos tamén en alta mar, o sea, ese tipo de días de rodaxe, la verdad que foron técnicamente moi curiosos. E despois sí que había algo moi importante. É unha serie que non está falada en galego, evidentemente está falada en castelán porque para unha televisión nacional, pero sí que había moito de compromiso audiovisual galego, como que toda a xente estábamos moi enganchadas en facer moi atractivo os persoaxes para que a xente de fora o podise entender. Entón, sí que apostamos por actores galegos, e o equipo técnico, o 90% éramos tamén equipo galego, entón como que había moita implicación, non? Tiñamos unha persoa só dedicada ao tema lingüístico, non hablo de idioma, sino de acento, entón como que había moitísima implicación, e sentíamos que estábamos contando unha historia noso, e unha historia que o gallaba por primeira vez a nivel nacional funcionase, porque sempre estábamos acostumados a que nos dixesen que, bueno, que non se podía falar co acento e tipo de cousas así, non? Pois a verdad que non saliu ben, e máis alá diso, pois a verdad que a serie ha tido moito recorrido, tanto nacional, internacional, crítica, premios, tivemos a sorte de... É verdad, aunque que soa tamén así raro e pedante, hemos gañado todo. O sea, non hai Ondas, Feroz, Festival de Victoria, fotogramas, a verdad que ha sido un éxito absoluto. Desde o local, que tamén é algo importante. Desde o pequeno, nos encontramos esa identidade como serie, porque se estaba feita en Arcos, estaban feita Gomorra, Suburra, o sea, hai moitas series de referente que no pequeno encontramos, bueno, o noso sello, non? Ao tratarse da adaptación dunha obra xornalística e estar enbaseada en persoas e feitos reais, cales foron os maiores retos nesta labor? Como foi a relación con Nacho Carretero e cos persoas que sean retratadas na serie? Pois con Nacho, bueno, hai varias fases, non? E fases incluso nas que non estiven eu, pero, bueno, con Nacho a verdad que estuvo desde o inicio con Ramón e co equipo de guión elaborando os guións, e el antes de rodaxe, el sabía o que estaba escrito en cada guión,
a verdade que a relación é boísima, porque, bueno, nos coñecemos, veu a rodease, veu os capítulos antes de que os emitisen. Eu creo que ele entendeu que a novela, a súa novela, pues estaba... era o que intentábamos contar, non? Ni máis ni menos. Si que é certo que non é un libro, e me parece que ten moito mérito todo o equipo de guión, non é un libro fácil de adaptar. Por iso tamén moitas veces o de que está basado en hechos reales, ou inspirado en hechos reales, e tamén o de moitas veces que cambiamos nomes, que eso ten que ver tamén con partes que nosotros facíamos, incluso facer cosas a personaxes que non eran reais, vale? Entón o que facíamos era cambiar os nomes. E despois sí que intentábamos tamén pois intentar coller o que Nacho intentaba contar no libro, non? Pois cales eran os roles de cada cousa, non? Quen ele era extravagante, para min era un pouco Laura Nouviña. Isto de que falaba de que hai personaxes dentro do libro que non cambiaron, para mí Laura Nouviña é un personaxe que en todas esas décadas, tío, esa hora de entrevistas dele me dá a sensación de que non ha cambiado a maneira de pensar. El sigue alegando o mesmo como se fose o tabaco ou se fose o hachís, non? En cambio hai outros que sí que me parecen que han cambiado sus maneras por menos de hacer o de actuar, non? Ya non querían ser tan públicos, non? Mira o Sito que empezou sendo presidente do Cambados e pues, intentou cambiar. Carlos Blanco contounos que vostede fixo un traballo excepcional a hora de dirixir a serie. Como motivaba os actores para que se meteran no papel? Como foi o proceso de dirixir a todo o mundo de maneira impecable, tal e como nos describe Carlos? Non lo sé, o sea, a mí me gusta a versión e intento facer o mellor posible, eso non creo que teña truco. En serio que me parecía que había un complemento extra de intentar facelo moi ben, porque de que se podían facer cousas desde Galicia, contar historias nosas, e que eso en serio, me parecía como que toda a xente estaba moi implicada. E a partir de aí intentar buscar talento. Carlos me parece un gran talento, pero incluso Carlos é da zoa, quero decir. Carlos coñecía a un a outro, pero porque o viviu desde pequeno, non? E iso me parece que é lo que le dá tamén ese punto de verdad. Non intentábamos facer parodia en ningún momento, intentábamos contarlo desde unha maneira moi seria, e creo que eso está reflexado na serie. Nunha entrevista co Diario de Pontevedra, dixo que Fariña non se parecía a series como Narcos ou Humor, porque a cara de Fariña era que sona a verdade. Por que cree que esa diferencia fai a serie especial e de que xeito pensa que o factor de que este baseada en Galicia nos anos 70 a convierte máis realista? Nos mentimos de todos os xeitos, facemos cousas, digo estéticamente, vale? Nos o que fixemos, que facemos moitas series tamén, normalmente a serie empeza nos 80, pero nos sí que lle damos un look nos 70. Eso ten que ver tamén por unha aposta estética. Nos parecía moi raro, nosotros jugábamos tamén escapábamos moito da beleza galega. Cando digo da beleza galega, falo dos arcos, da pedra, nos íbamos máis a unha beleza máis, non sei como explicalo, o Porto, que está moi vivida, que son paredes desconchadas, entón non me valía os vestuarios dos 80, entón intentábamos ir un pouquiño máis a vestuario do 70 que tivese ese look. Cando falaba da verdade, que me parece un acerto tanto de productor, da cadea e de todo, non quería decir que Narcos non fose de verdade. Narcos me parece que é de verdade, ainda que o prota, por exemplo, sendo unha historia mexicana, é un actor colombiano, é un actor de onde é brasileño. Parten de sitios diferentes. Narcos intenta ser unha serie moito máis global. E nós, como Narcos é a historia de Pablo Escobar e dos grandes capos, nos queríamos que nos entendesen que eran a historia de paisanos. Por eso xogan o dominó, non lavan armas. Non era unha sociedade de inicio, unha sociedade violenta, senón era unha sociedade chea de pillos, que cada quen intentaba sobrevivir nas vilas porque non había traballo ou porque sí, que al final é incluso, os acordades da Cabeceira? A Cabeceira é a canción esta de o que teño que facer para non ir ao mar. Esa era unha frase de Tito Vázquez que eu me acordaba dela e me gustaba moito porque me parecía como que para os primeiros capítulos era unha disculpa seria do que teño que facer para non ir ao mar porque non hai outra cousa e non teño do que vivir, e ao final se convertía en unha excusa barata cando estabas facturando centos e centos de millóns. Esa non valía para nada. De feito, empezaba con moita música sonora
cada vez se iba desnudando más, iba quedando más pobre la disculpa, ¿no? E entonces intentábamos darlle ese calor, esas partidas de dominó. A mí me parece que o identifica moito Fariña non son as persecucións, as partidas de dominó, como arreglaban estes homes as cousas no bar, non? Porque son moito daqui, non? Es que eran así. Na serie retratas a figura das nais naquela época e toda a importancia que tiveron as asociacións como Ergue. Que pensa do papel das nais que loitaron contra os narcos como a propia Carmen Avendaño e por que aparecen pouco na serie? ¿Por qué aparecen poco? Vale. La primera creo que fueron muy importantes. O sea, Carmen y todo lo que significa Carmen Avendaño, Ergueta y todo. Eso que hablaba antes de a sociedad, ou parte desa ciudad, parte desas mulleres, fixeron que o resto da sociedade e o resto dos políticos tomasen medidas. Sen esas mulleres todo o resto non sería posible. Vale, e a segunda parte da pregunta, que porque salen pouco, nós tomamos unha decisión arriesgada que era contar a historia desde parte dos narcos. Perdón, desde a parte, non son todos narcos, de parte dos contrabandistas ou de que... Porque nos parecía que era unha visión de ti serías capaz de facelo, o sea, o planteamento. Eu quería viaxar con eles, algo que hoxe en día na ficción me parece que é así. Poño un exemplo, House of Cards é unha serie que fala do poder e da corrupción, verdad? Al final os políticos deben de estar traballando para a xente, pois en House of Cards no, e ti viaxas con el. Ahora, en que viaxes con el e eso te entreteña, sigue sendo unha crítica social. E nos intentábamos eso, intentábamos contar, e de feito, poño outro caso, a historia de Carmen e de Ergueta xa está contada. Xa estaba contada en unha peli que se chama Heroína, non xa tiñamos que contar desde outro sitio, non? E creo que era o sitio adecuado. E ainda que viaxemos con Sito, eu non justifico a Sito. Antes as cousas, e de cando falo dos anos 80, se facían desde sitios moi fáciles. Eras bueno ou eras malo, eras blanco ou eras negro. E a min, o que me atrae moito, e me atrae moito de Sito Miñanco, por exemplo, é que te falas con moita xente, e isto non me gusta generalizarlo, porque senón din, é que toda a xente pensa que Sito é bo tipo. Non, o que intento decir é que era un tipo que tiña moito carisma. Eso sí, non vou a justificar o que Sito fixo. E o que fixo, o fixo mal. É o que intentamos na serie. O juzgo, pero non porque te caiga ben ou te caiga mal. E de feito, moitas veces, cando falábamos cos policías, incluso, policías sobre todo, que lo habían perseguido en época de contrabando. E falan ben do tipo, porque o tipo seguramente tivera carisma, e ten carisma. Ten algo para que a xente fale así de él. Eso non justifica en serio, en ningún instante, que foi dos primeiros que empezou a traer a cocaína a Galicia, por consecuencia a Europa, e o que xenerou despois a cocaína, e como chega despois tamén todo o tema de heroína. Pero non se me parecía como que era moi maduro a sensación de contalo desde eles, pero non para facer euros, para contar unha historia e unha realidade. Porque a veces temos medo de contar as nosas equivocacións. Eu creo que unha sociedade madura temos que ter a capacidade de contar tamén as historias incorrectas, e creo que a Fariña é unha historia moi incorrecta da nosa historia. Nunha peza na que os homes son claramente protagonistas, como acabamos de dicir, que pensa do papel das mulleres na serie Fariña, que se ven en personaxes como Camila Reyes, Esther Lago ou Pilar Charlín? Pues que son vitales en la historia de Fariña, cada una en su lugar, porque de hecho hay algún capítulo donde ellos no están porque tienen que escapar a Portugal y ellos hacen un poco con el mando, y ahí también entra el estereotipo. De hecho yo creo que a veces se confunde también con lo del feminismo de hoy en día o cosas por el estilo, que estoy muy a favor, pero nosotros intentábamos retratar una época, y en una época donde la mujer en pueblos, en Galicia, marinos, pues la mujer estaba relegada. Sé que en las casas eran estas cosas curiosas de que existía el matriarcado, pero incluso en las reuniones, cuando las mujeres se quedan en las reuniones, hay gente que quiere estar, hay gente que no, y eso me parece como que era muy importante también contarlo, y así lo hacemos, es intentar reflejar cómo eran los años 80 en ciertos pueblos gallegos, y eso lo teníamos claro y lo entendíamos desde ahí. Y después muy orgulloso del resultado de por ejemplo, el personaje que hace Isabel Naveira, el de Pilar Charlín, creo que es un personajazo importante, y sí que cuenta una mujer que quería mucho más en esa sociedad tan masculina, ¿no?
El de Camila me parece que es diferente, porque Camila me parece que es más motivadora que otra cosa, de hecho viene de otra parte de la sociedad, ¿no? Y el de Esther, que Esther me parece que es un personaje muy inteligente, quiero decir, en todo lo que ha hecho Laura Neviña, Esther me parece como que es una figura vital, ¿no? Pero sí que es una serie masculina, Fariña, pero porque en la época lo era. Sabemos que dirixiu tamén series como Padre Casares ou películas como El Club de los Incomprendidos. Sí, sí. Que diferencia tivo Fariña con traballos anteriores e cal foi o momento de rodaxe que lembra con máis emoción? Hombre, Fariña é moi diferente para min. Seguramente dos traballos en televisión máis maduros, por decirlo así, que tive unha sorte de facer. Tive unha sorte de facer moitos éxitos, tanto a nivel autonómico como Padre Casares, A Vida, Terra de Miranda, Les Leites de la Bella. O sea, tive unha sorte de participar en moitos. Pero sí que este me parece como que o máis maduro, e ainda encima, que eso nunca sabes cando empezas. O que creo que nos me quedou mellor o rematala. Cando a vez, dis, hostia, sí, estou moi orgulloso do que hemos feito aquí, non? E despois por moitos motivos, de implicacións persoais, coa terra, con Galicia, con o audiovisual galego, con moitas cousas, non? En serio, coa xente me parece moi importante porque en pocas series he encontrado a implicación e a responsabilidade que tiñamos facendo esta serie. Eso me parece moi chulo. E despois tamén tive a sorte de participar en outras series. Velvet, Las Chicas del Cable, en muchas, y es realmente totalmente diferente, y cada una tiene sus cosas buenas y cada una me ha aportado mucho, ¿eh? Y después como momentos emocionantes, pues no sé cómo decirte, la verdad. Yo siempre me quedo mucho con las del bar, porque cuando llegamos al bar fueron los primeros días de rodaje y empezamos a rodar allí las secuencias, y fue cuando empezamos a entender todos claramente cal era a serie, ¿no? Comendo churrasco, cantando, falando das cousas que falaba. E aí creo que todo o mundo empezou a dicir, hostia, pois é que estamos facendo. En serio que ao principio incluso os actores galegos che decían cousas como, pero este acento moito, non? Isto non vai emitirse, isto non pode ser. Pois sí, pudo ser. Recordo con moito cariño sobre todo esas secuencias, non? E despois hai momentos máis especiales, cando gravamos en Atoja facendo Portugal, de repente que ves, había un momento moi delicado que era cando o presidente da Xunta iba ali e falaba do que falaba, pois estábamos todos con esa tensión daquele instante do que estábamos facendo, non? Sí que é certo que, por exemplo, é unha cousa que entendíamos que estábamos facendo algo especial, pero que non iba a funcionar de audiencia. Eu pensaba que non iba a funcionar nada ben de audiencia. Me parecía que era unha serie, agora que falan das plataformas, pero unha televisión generalista tiña moitas dúdas da audiencia. De feito, decía, isto vai ter un 11, un 12 de audiencia, unha cousa por el estilo. E tamén é moi de agradecer que unha cadea como A3 Media apostase en su día por contar historias nosas, e non historias nosas solamente galegas, sino por historias que ocupasen en España como país, historias que nos impliquen, porque a veces eu creo que vamos demasiado detrás dos americanos constantemente. E nos olvidamos de nos mismos como esencia, non? E tamén pasa na sociedade. É moi triste a veces cando vamos a tanto centro comercial vas ao centro das cidades e están as baleiras, non? Que é o que lle daba antes esencia a esa cidade. Pois está pasando tamén no audiovisual. Eu creo que tanto como valor periodístico, que además hai poucas mezclas en España de que se faga unha serie de unha novela de un escritor que tamén sexa español, que me parece como que ten moitas virtudes. En que medida pensa que a sociedade da época foi a máis perxudicada e que os narcotraficantes foron os que realmente gañaron en esta loita, como mostra a serie de Fariña? Eu creo que perdimos todos, como sociedade perdimos, yo creo que perdimos todos y muchos en el recorrido. A mí me parece, e por eso antes falaba da reflexión, e a lo mejor me poño demasiado intenso, é que cando pasan cousas así debíamos de reflexionar máis para que non volva a pasar deste tipo de cousas.
e que a sociedade non teña que estar sempre por diante do que pode suceder, dese que non é permisivo co tabaco, que isto pode chegar porque xa teñen son as mesmas barcas as que movían unha cousa que outra, entón, bueno, pues tens que ser consciente das cousas que poden pasar, non? Eu creo que tamén está ben como reflexión, en serio, a mí me gusta moito ver como a sociedade ha cambiado, desde o que pensaba antes co tabaco ao que pensa agora co narcotráfico da droga. A xente que morreu en España foi moitísima, pero en Galicia, nos povos, nos mesmos povos que tal, esa foi unha tragedia e unha generación. De hecho, hai un documental moi bueno que se llama Generación Perdida, non se la conocéis, Playa Blanca, tiene 2 títulos, que es de José Antonio, que es una maravilla trágica de lo que sucedió realmente en esos pueblos, ¿no? Nos da la sensación de que, y ahora estamos hablando del narcotráfico, pero moitas veces que pasan cousas na sociedade, ahora imaginados, o 15M, ¿no? Un movimento que me parece moi chulo social, pero que pasan anos do 15M e que volvemos a estar no mismo instante. Me parece como que a xente reflexiona pouco, todos, políticos ou como sociedade, de decir, joder, debemos de pensar máis e aprender máis dos erros para que isto non volva a suceder. Fariña foi un gran éxito polas súas referencias ao narcotráfico, diñeiro que se consegue por isto. Que pensa de que algunha xente critique porque entende que se converte a personaxes como Fito Miñanco como Robin Hood? Pero non creo que fose ningún Robin Hood, O que pasa que eu creo que aí a xente confunde. E falo, non todo se debe de contar desde o lado Disney. E volvo ao mesmo, as historias xa non son blancas, son negras. E a mí, insisto, eu recordo que busquei unha entrevista que además creo que lle facía a Pablo Iglesias a Nacho Carretero. E Nacho Carretero explicaba lo que le enganchaba a Sito, lo que le enganchaba el personaxe de Sito cando escribía. E con eso tamén me quedei. Me parece que sí que é un personaxe enigmático, con moito carisma, e que ten unha capacidade de tal. Ora, a ti non os gusta pensar que un persoaxe que te pode caer moi ben pode facer algo que está moi mal, e así deixas un hueco para que o espectador pense. A mí non me gusta tratar ao espectador como ningún idiota, porque non considero que ninguén sea idiota. A ti te pode parecer moi atractivo, podes intentar loitar con él, pero hai un punto que tú non justifica que Sito esté metiendo cocaína en ningún sitio, ni nosotros lo intentamos facer, Nos seguimos viaxando coas súas estupideces, e de feito é un tipo que se queda só. Todas as relaciones de amistad, el prefire, que seguramente é o único que sabía facer, non o sei, pero perde moitas cousas polo camiño. Non me parece que sexa un viaxe que eu quixera facer na miña vida persoal, non? Por moitos cartos que me generase ou por moitas... Non creo que conquistemos que estemos generando un ídolo, aunque despois sé que hai unha consecuencia, que eso se traduce en camisetas, se traduce en cosas que non podemos controlar, pero me parece moi interesante. Pero incluso todas as reflexiones que hago sobre series de hoy en día, series que vos gusten, decirme unha. Non sei. Cualquier ejemplo. La Casa de Papel, unos atracadores. Pues sí, por ejemplo. Unos atracadores, ¿no? Y sobre eso te hace pensar. Pero si no pongo La Casa de Papel, cuando falábamos antes de House of Cards, que nos anos que en toda Europa existe un movimiento como 15M, donde se está falando moito da corrupción, os americanos fan unha serie sobre corrupción, donde tú viaxes con un político corrupto. Pero ainda así é unha crítica a esa realidade. Non intentan crear un ídolo con ese tipo. Intentan contar de un xeito máis maduro, meterte en esa crítica, ¿no? Si veis tamén The Newsroom, que non sei se é unha serie que suena, é unha serie de Fincher que habla sobre el periodismo, pois tamén fai unha crítica ao periodismo. O sea, se queres, collemos exemplos, e hoxe en día me dá o mismo, The Fucking Wall, Love, que habla de un obseso, ou de un... The Fucking Wall, la conocéis? Sí. ¿De qué fala The Fucking Wall? De dos chicos muy jóvenes que quieren morir. O que tienen cierto trauma, que parece... Todo es incorrecto porque las cosas no podemos estarlas contando siempre desde el mismo sitio. No podemos estar contando como en los 80. Que conste que en esa época, igual que la televisión era muy naif, muy blanca, muy de blanco y negro, de malos y buenos, el cine, o me pasa también cuando escucho la banda sonora en Fariña, cuando son los grupos gallegos, Siniestro y muchos otros, eran mucho más valientes.
La música de los 80 o el cine kinky que le llamaban de los años 70 o 80 era mucho más arriesgado, no era tan adecuado. No, Trainspotting es mucho posterior, pero te hablo desde Perros Callejeros al Pico, a una generación de cine que era mucho más valiente en contar extractos de la sociedad o historias de la sociedad poco adecuadas, que hoy en día incluso resultarían agresivas, ¿no? Pero en los 70 en España, 70, 80, se hacía un cine muy valiente, igual que la música era muy valiente. Lo que decían los grupos de música en los 80, hoy en día acaban en el juzgado a la mitad. Es que no tiene sentido, no tiene sentido. Y yo creo que a la gente hay que hacerla pensar, y hay que provocar que piense. No hay que decirles esto es así. No, yo te dejo que tú escojas cuál es el lado bueno o malo. Como lle axudou a dirección da serie Fariña para saber máis sobre o narcotráfico en Galicia e de que xeito pensa que lle serviu aos seus espectadores para coñecer este tema máis en profundidade? Pois a verdade, sempre cando empezas algo, te asesoras. Eso é un traballo. Sí que é verdade que como que a mí era un tema que de sempre, sempre foi un tema que me atraía mucho, y desde documentales, entrevistas con antiguos contrabandistas, jueces, pues te vas aprendiendo y te van contando cómo era. Y después durante la grabación era conocéis a Illa de Arousa, la zona, en Vilanova. Estábamos rodando y cada día aquello te partías de risa. Estoy siendo sarcástico, pero a veces es así. Entonces trabajabas pues nos axudaban coas lanchas e de repente viña un que primeiro había sido contrabandista, despois había traballado para aduanas e despois había, pues esto, eso Galicia. E despois sempre recordarei unha frase que me dixo un tipo, que era este señor, que había sido primeiro contrabandista e despois traballado para aduanas, que me dixo un día, esto era como un western. Esto era como de vaqueiros. E por eso a música te leva moitas veces ao western, porque me gustaba esa esencia de que te acordase un pouco a aquelo. E por último, que pensa que deberíamos aprender a xente da nosa idade dunha serie como Fariña e da situación que retrata sobre as drogas e narcotráfico? Que a veces non debemos de ser permisivos. Moitas veces, sempre penso eso, eu falo que eu empecé a fumar Winston, meus pais compraban Winston, era algo que estaba moi asumido, pero cando empezas a dicir cousas tipo, incluso co tabaco, mira que sigo sendo fumador, pero que non debemos de ser tan permisivos cas cousas, porque despois degeneran en outro sitio, que eso sí que xa non ten remedio, e a vida humana me parece que non ten remedio, e o que implicou, ainda que trouxera cartos e riqueza para certa xente, eso non justifica nunca a vida humana, non? E co tabaco penso mesmo, quero dicir, ao final, a venta de tabaco seguramente, que todo o mundo era moi permisivo, seguramente xenera máis mortes que certas drogas, pero ainda así non justificou nin unha nin a outra, non? E despois que creo que sí que está moi ben que as historias, as ficción que fagamos, en serio, que nos fagan reflexionar sobre as cousas. Pasa que me parece que sempre hai pouca reflexión. Sí que avancemos na sociedade, e creo que o que opina a xente no 2019 non ten nada que ver nos anos 80, non? Nos 80 estaríamos de risas con certas cousas. No 2019 xa non nos podemos permitir porque hai moita xente que quedou polo camiño, non? Pois é un pouco iso.